Estos son eles. Lucía, un momento, que quero anunciar eu tamén que seguramente hai moitos artistas en Galicia, non, estou seguro, que queren amosar o que saben facer. E aí en Ferrolterra están facendo unha cousa que se chama o Talentiño, aínda está aberta a inscripción. Contanos, Lucía. Pois mira, é un proxecto do que estou aí eu metida aí a full, no? E efectivamente, eu sempre me gustaba, pois eso, de como eu vivín, nacín deses talent, deses concursos, pois sempre tiña ese run na miña cabeza de poder levar adiante un certame, no? Deus a casualidade de que o ano pasado se fixo ese primeiro talentiño en Ferrol, e este ano repetimos esa segunda edición, que estamos aí no proceso de inscripción, de todos os talentos, ¿no? De cantar, bailar, interpretar, maxia, monólogos, es decir, aí todos están ben recibidos nunha gala final que se celebrará precisamente o día de Eurovisión, o día 11 de maio. Toma, aí está ese círculo pechado. Sí, señor. Bueno, pois hasta o día 30, se coñecedes a alguén de Ferrolterra que poida anotarse ou anotádelo vos ou que se anote el. Lucía, foi un placer, de verdade. Moitísimas grazas por atendernos, estás guapísima, insisto. Moitísimas grazas. Moitos bicos. Gracias, parabéns, Cristian, por todo o que estás facendo. Igualmente. Que espero verte novio de España, que non podían haber elegido mellor novio de España. Quérote moito. Quérote, Quérote, Chao. Vico.